E un pouco despois, pois pasaron polo programa tamén Bea Villar e Belén Puime para falarnos de Brava, unha nova produtora audiovisual especializada en contidos creados por e para a xeración Z. Ese día centrámonos principalmente na Previa, un programa de entrevistas disponible na plataforma da Galega que tivo moito éxito tras a súa estrea, pero xa nos avisaron de que tiñan moitos proxectos en marcha que poderemos ver nos próximos meses. Dende Brava exploran formatos moi variados, pero todos teñen en común esa aposta polo talento novo e a diversidade. A propia Bea Villar, que pasou 2 veces polos micrófonos do Z este ano, ofrécenos un repaso rápido do que teñen entre mans. Ola, boas, eu son Bea Villar de Brava e actualmente estamos iniciando a estrategia de redes sociais do noso novo programa digital para a Galega Raíñame, dirixido por Álvaro González e presentado por Alexa Evans, que está a piques de estrearse. Tamén temos para a Galega Contando Historias, que é un programa de divulgación histórica presentado por Xulia Lomba que relaciona feitos históricos de Galicia con acontecementos actuais. Como xa sabedes, temos entre mans a webserie preestreada este ano no Carballo Interplay A moza que abortou e o contou, de Ire Cid e Rosalía Quiroga, coa que tamén estamos traballando a estrategia de redes sociais. E por último, estamos coa preproducción da primeira curtametraxe de Alicia Úbeda, titulada Ratiña, que gravaremos este verán. Xa vedes que non dan abasto con tanto proxecto e, de feito, hai un máis que Bea non comentou, pero no que tamén están involucradas dende Brava e que está agora mesmo en plena fase de produción. Son os Delirio Sketches.